no medio, porque eu creo que pasa o tempo, as consecuencias da acción antrópica son cada vez máis evidentes e, sin embargo, non vexo unha reacción global na ciudadanía en xeral. Non van permitir que lles lea algúns párrafos dun artigo que escribí no ano 1997, é dicir, hai 12 anos. O artigo se titulaba O mar pode con todo. Facía unha introducción explicando un pouco a relación anterga que ten Galicia co mar. Despois decía, esta relación levounos máis aló da idea dun mar inesgotable. Guiounos a convicción de que o mar pode con todo, porque non só se explotaba cada vez máis con máis éxito ese se acabar, senón que tamén devolvía ás praias moitos elementos aproveitables en tempos de indudable valía, e incluso destruía e desfacía con certa rapidez todos aqueles elementos extraños que dun xeito máis ou menos cotidiano botamos a mar: caldeiros, madeiras, cabos, graxias, residuos fecais, etc. Pero chegou a modernidade e agora os caldeiros bomberos de plástico, as madeiras trozos de fibra de vidro, os cabos de nylon de coral superresistente, as graxas en gasóleo e os residuos fecais multiplicáronse por mil, misturándose con sustancias imperceptibles pero de alta toxicidade, metais pesados, TBTs, herbicidas, etc. E logo cara onde imos? Supuxo isto un cambio de actitude na xente ou fixo resaltar algunha alarma social? Non, eu máis ben penso que non pasa nada, que ainda hoxe seguimos pensando que o mar pode con todo. Que o mar pode con todo era unha perfecta realidade ancestral fondeada por séculos de relación, tan ben arraigada que semella que os galegos estamos sumisos á súa destrucción, cando certo é que estamos tan ofuscados, tan cegos, tan obnubilados, tan obstinados que as augas non nos deixan ver o que pasa, que o mar xa non é o que era, que o mar xa non pode con todo. Isto escribí hai 12 anos e sigue estando de plena actualidade. Que temos agora? Pois temos, os que temos xa unha certa idade e, por lo tanto, unha visión de anos de Galicia, pois miles de metros cadrados recheados, unha contaminación exponencial, non somente de residuos orgánicos procedentes das cidades, sino de metais pesados, pesticidas, os niveis de coliformes nos mariscos son desmesurados, hai zonas na ría de Ferrol en que duplican o máximo establecido pola lei, o furtivismo, cantidad de barreiras que se estableceron en todas as partes de Galicia, portos, paseos marítimos, recheros, espigóns, que a veces non se saben ben para qué. E todo isto amparo dunha legislación que, como xa dixen moitas veces en foros como estes, é ademais obligado incumprimento. Sempre cando se produce algo, se non recordo que había a pobrecita Antonio Vicente, que non tiña culpa ninguna, de facer platos con vieiras contaminadas. Entón, eu creo que tiñamos en Galicia un patrimonio moi semellante a Catedral de Santiago, a Torre de Arcos, e estamos transformando nunha favela. E, desde logo, eu creo que vai a ser difícil, vai a ser moi difícil poder volver a unha situación anterior por moitos esforzos que se fagan, porque creo que o fundamental falta, e é unha conciencia colectiva de todos os cidadáns de que estamos acabando con un patrimonio natural que temos en Galicia tremendo. Entón, moitos esforzos que se desenvolvan para conseguir acortar isto vai a ser moi difícil. Bueno, non vou a decir nada máis e logo, se queremos, podemos profundizar máis en isto. Moitas gracias.